En primeiro lugar, vexamos os compoñentes deste escáner. Soporte de mesa xiratoria, trípode, fonte de alimentación, cable de alimentación e conexión ao PC, corpo do escáner. Comezaremos montando o trípode. Despois de despregalo, podemos aseguralo mediante a peza xiratoria que atopamos na súa base. A continuación, xiramos e aseguramos a rótula e, por último, colocamos o corpo do escáner. Xa estamos listos para conectar os cables de alimentación e transmisión de datos. Primeiro, o que é tipo USB. E, despois, para conectar o seguinte, debemos asegurarnos de que o punto vermello coincida coa marca no conector do escáner. Chega o turno da mesa xiratoria. Neste caso, só é necesario un cable USB para proporcionarlle alimentación. Podemos conectalo en calquera porto USB do ordenador. Utilizaremos o programa propio do fabricante que podemos descargar da súa páxina. Podemos tamén crear unha conta de usuario ou, se preferimos, utilizar o modo de convidado. Podemos utilizar o escáner de dúas maneiras. No modo Easy Scan, permítenos soster o escáner coa man e escanear elementos de gran tamaño. Neste vídeo, imos centrarnos no modo de escaneo con soporte xiratorio. Colocamos a peza a escanear sobre o centro da plataforma e asegurámonos de que, na vista da parte superior dereita, a peza estea ben centrada e non saia do encadre. Ademais, na parte esquerda, comprobaremos que a distancia sexa axeitada. Deberemos mover o escáner ata conseguir unha colocación correcta. Debemos ter cuidado de que a peza non se saia do encuadre. Como veremos ao final do vídeo, se escaneamos a peza tal e como está, o resultado non será axeitado. Ademais, dependendo da cor da peza, poderemos modificar o brillo e a sensibilidade. Do mesmo xeito, podemos utilizar as opcións de xeometría ou textura en función de se a textura da peza é relevante ou se únicamente nos interesa replicar a súa forma. A continuación, retiramos a peza e realizamos un escaneo inicial para que o escáner recoñeza a plataforma e, posteriormente, poidamos separala da peza. Cando vexamos a plataforma en cor rosa, podemos deter o escaneo inicial. Xa estamos listos para volver colocar a peza e comezar o proceso premendo en escanear. Esperaremos a que remate o proceso e, un pouco despois, teremos a primeira vista da nosa peza. Podemos utilizar o rato para xirala libremente e comprobar o resultado. Na maioría das ocasións, un único escaneo non é suficiente. Ás veces quedan zonas ocultas que non son escaneadas, ou o escáner non é capaz de diferenciar a base da nosa peza da plataforma xiratoria, como sucede neste caso. O que podemos facer é modificar a posición da peza e realizar un novo escaneo premendo en engadir. Ao rematar o proceso, teremos unha nova perspectiva da peza. En función da complexidade da peza, poderemos realizar todos os escaneos que consideremos necesarios. Ao final, teremos a opción de combinar todas as perspectivas para obter un modelo completo. Só teremos que premer na opción Aliñar. Seguramente obteremos un erro que nos indica que precisamos polo menos 2 escaneos. Isto débese a que únicamente aliñará os escaneos visibles e, por defecto, todos os anteriores estarán ocultos. Debemos seleccionar os que desexamos aliñar
premendo no ollo que aparece xunto a cada un deles no panel lateral dereito. Como podemos observar, o primeiro escaneo, cunha colocación inadecuada da peza, non nos deu un bo resultado, polo que non o incluiremos no aliñamento. Ao finalizar o proceso de aliñamento, teremos o noso modelo 3D, que podemos xirar libremente co rato. Se o resultado nos parece axeitado, prememos o botón de OK. Xa só nos queda eliminar a plataforma. Faremos isto no menú Editar e Eliminar selección e, en poucos segundos, a plataforma desaparecerá. Para continuar, prememos o botón de procesar. Xa temos a vista definitiva da nosa peza, pero, nalgunhas ocasións, atoparemos que o proceso deixou algúns socos na peza. Para solucionar este problema, poderíamos realizar algún escaneo adicional utilizando a opción de engadir ou, no menú de edición, utilizar a opción de encher ocos. Por último, se queremos, podemos exportar o modelo en formato STL. Neste proceso, podemos modificar a orientación e aliñamento do obxecto.